Do 92. Foi cando empezou o proceso do embalse, empezamos no 92, foi que... E aí houve unhas falsedades moi grandes, porque había xente por detrás, manipulando a xente, dicéndolle mentiras. Pois a iniciativa que presentamos no Senado ten, digamos, o seu cerne nun acordo que se produciu entre Salazar e Franco xa no ano 68, en virtude do cal se lle autorizou a empresa eléctricas de Portugal a construir este encoro, o encoro de Lindoso, que finalmente non se construiu hasta os anos 90 e se chegou a negar os terreos no ano 93. Pero ese acordo, quizá o máis importante que recollía, é que a empresa quedaba libre de pagar ningún tipo de taxa nin imposto aos concellos nos cales anegaba unha parte importante do seu territorio. Realmente temos claro que nos levaron a nosa mellor zona con potencial agrícola, a nosa mellor zona con potencial turístico, nos inundaron zona como pode ser a praia dos Aguinchos, que era un auténtico recurso, unha praia natural. A construcción do embalse tamén supuxo unha diminución evidente dos recursos tamén de pesca, co impacto económico que se tivo na zona, non? Este embalse é moi grande, e colleu moito terreno. E abaixo colleu pueblos, colleu 1, 2, 3, 4, os 4 ou 5 pueblos colleu tamén. E terra colleu moita, porque este embalse é moi grande, chega lá a outro embalse que hai, a outra central. É o central que colla lá, e mesmo as outras parroquias e todo colleu moitos. E que esta xente que está quitando millóns e millóns de euros da explotación deste xigante que, recordo, produce máis de 900, ten unha produción media de máis de 950 gigavatios, que colla e non tribute para nada nas arcas municipais. E a EDP de Portugal. O que pretendemos é que o goberno español negocie co goberno portugués un acordo en virtude do cal a empresa de electricidade de Portugal esteja obligada a pagar ese imposto do IBI aos concellos de Lobios e de Entrimo por a ocupación que ten a lámina de auga, que hai que recordar que o 80% está en territorio galego e tan só un 20% en territorio portugués. Co que nos tributaría esta empresa ao Concello de Lobios nos chegaría para financiar a área de benestar municipal do Concello de Lobios durante un ano. A iniciativa está registrada xa no Senado, tramitarase durante o mes de febreiro e esperemos que teña unha boa acollida por parte do Goberno do Estado e dentro desas negociacións bilaterais que ten co Goberno portugués, pois se lle dé unha solución a este tema que consideramos absolutamente xusto e razonable. Ocupa o de Lobios en Trimo. Estamos tratando de chamar un pouco a atención mediática para que todos os cidadanos deste país se enteren do que lle están facendo non só ao Concello de Lobios, sino a esta comarca, non? Aquí tamén estamos con este embalse. Hai un embalse de Mau de Sales e hai un embalse das Conchas aí arriba. Son 3 embalses, estamos entre medio de... Entón repercute incluso na modulación do Villa todo. Eu sei que é unha batalla moi complexa, é unha batalla moi complicada, é unha batalla que se leva xa facendo a nivel social dende hai moitísimos anos. E, bueno, é dicir, me alegro que por fin alguén que está, digamos, en Madrid, pois se faga eco da nosa reivindicación histórica e, bueno, esperemos que canto menos nos escoiten e a ver o que nos respostan, pero a esperanza que hai, sinceramente, non é moita. O BNG é unha forza transformadora, unha forza que naceu con carácter e co obxectivo de convertirse en hexemónica no territorio galego e esa é a nosa aspiración e ademais pensamos que é o momento de que Galiza conte con un presidente nacionalista, con un presidente que poña por encima e por enriba de todos os intereses de Galiza, tanto dentro da política galega como na relación que temos que ter de momento co Estado español. Eu faría unha reflexión. Si no ano 92, que foi cando se empezou a negar este embalse, houvese neste país un goberno dun partido non estatal, é dicir, un goberno nacionalista, pois estou seguro que isto que estamos hoxe aquí reivindicando, que xa non teríamos que estar reivindicando. Esa é a miña reflexión, non? Casos prácticos como este que son a proba de por que temos que os galegos defendernos nós e non permitir que dende afora nos sigan exprimindo e nos sigan con esta tónica de chupasangues, por utilizar algún término, non?